con moito entusiasmo, pois voulle dar a palabra ao profesor Ramón Maiz para que nos fale do celtismo como paradigma. Ramón, cando queiras. Muchísimas grazas. Manuel Murguía en toda a súa obra. Permítame que comece cunha cita. O Celta apoderouse de Galicia como verdadeiro vencedor, isto é, por enteiro e para sempre. De tal xeito encheu o noso chan que semella que todo o actual ten a súa orixe e raíz naquela xente. O Celta é o noso único verdadeiro antepasado. Manuel Murguía, 1888. Poderíamos pensar poesía do pasado, secais, invención da tradición, comunidade imaginada, tamén, pero, sobre todo, estamos ante o nacemento e a formulación dun mito fundador de Galicia como nación. E isto plantéxanos un desafío grande porque nin podemos deixarnos engallolar polo poder constitutivo do mito, nin podemos tampouco con benévola indulxencia distanciarnos desta narrativa extraordinariamente rica e mesmo poderosa. Compre eu que quero propoñerlles esta tarde analizala en toda a súa dimensión política, e política en un sentido estricto, performativa, creativa. Esta interpelación nacional que está no mito, o mito de descendencia étnica, como mito da común orixe dos galegos e as galegas, é algo, ademais, que en perspectiva comparada vemos por toda Europa, e nomeadamente nas fontes francesas que emprega Murguía, debedoras da corrente do romanticismo, e sobre isto teremos ocasión de insistirmos máis adiante. Sin embargo, atender a esa labor performativa do mito require abandonar un concepto exóxeno, expresivo de nación, como comunidade dada de antemán na historia, e que no seu momento agroma cunha fase A, diría Grosz, cultural, para logo chegar a unha expresión política, fase B, e finalmente unha terceira e última fase C, xa de nacionalismo de masas e explicitación e asunción popular do contido nacional. O punto de vista que pretendo suxerirlles esta tarde é justamente o contrario, un concepto que entende a nación non como un punto de partida, senón como o resultado contingente dun complexísimo proceso de movilización política, cultural, intelectual. Non hai fase cultural. A cultura, desde o comezo, é política. A política está presente desde o comezo. Nin hai fase propiamente cultural, nin tampouco a cultura queda para aqueles comezos iniciáticos do devalar nacional, sino que está tamén presente, política e cultura, en todo momento no devir da nación. É político tanto a selección do pasado do mito céltico, como a propia elaboración semiolóxica desa cadea de significación segunda, onde se lle vai dotando de contido, unha civilización céltica que é justamente o cemento da galeguidade que certifica, evidencia Galicia como nación, e a creación, en definitiva, dunha identidade nacional inexistente con anterioridade.
Cando digo político, digo performativo, refírome á dimensión propiamente ontolóxica. Aquí non se está a expresar ningunha realidade, sino que se está producindo, creando, inaugurando algo novo. Daí esa dimensión puramente ontolóxica e creativa do mito celta. E daí, evidentemente, e logo se falará devagar desto, o labor do historiador, pero tamén a labor de mobilización política nas diversas organizacións, Asociación Regionalista, Ligas Galegas. Non interesa tanto salientar o mito europeo que se leva repetindo dende o século XVIII, que comezaría, din algúns, nas leccións de Volney, en 1795, esa escisión en Francia permanente entre francos e galos, esa bibliografía francesa que vemos agromar unha e outra vez na obra de Murguía, de Thierry a Juvenville, senón a pertinencia e a pregnancia dese mito que mesmo aqueles que o desbotan pola súa perspectiva estatalista e centralizadora en Francia atenta a construción do Estado e a relación entre estes cidadáns como Sies ou aquel outros en perspectiva republicana como o novelista Sioux que nalgún momento noutro teñen que verse con esa dimensión do mito do dualismo franco-galo. Francia noble pertence a Franconia e, polo tanto, a Alemania, son de fora, e iso que nos di Sies, en que é o terceiro estado, por que non se retiran os bosques da Franconia? Pero nunha das novelas máis leídas do século XIX, en Francia, Le Mystère du Peuple, Eugène Sue traduce en perspectiva republicano-socialista exactamente o mesmo. Ese dualismo franco-galo, o pobo francés e galo, a nobleza franca, tradúcese xustamente en burguesía e proletariado, a clase traballadora e gala, mentras os opresores, a burguesía neste caso, pois é franca. O que aquí interesa é recoller como Murguía traballa sobre estas fontes. Mesmo na biblioteca da Academia Galega pode verse as obras de Thierry cos papeliños indicando as páxinas onde tomaba as súas citas para ver as funcións políticas do mito celta. E quixera, no tempo disponible, apuntar 6 delas. Primeira función é, desde logo, a fundamentación da comunidade de orixe, unha fundamentación étnico-simbólica. O mito cimenta a idea de nación. O pasado se prolonga e se proxecta como futuro, de aí que o nacionalismo se presente como recuperación dunha esencia dada desde tempos inmemoriais. O noso eterno modo de ser, di Murguía, pode afirmarse que nada ten cambiado entre nós e que os tempos e os sucesos e mesmo as mudanzas sufridas tiveron aquí escasa influencia. Pasado que devén futuro, historia, en definitiva, que devén destino, historia, en suma, que se configura como natureza. Identidade, non somente como continuidade no tempo, senón que ese conxunto de valores e xuizos sobre o que logo imos volver se configuran como feitos indisputables característicos da nación galega fundada nese dualismo raza céltica, civilización sueva. Insisto, antigüedade e continuidade fundamentan esa identidade peculiar colectiva que é a identidade nacional. De aí, precisamente, en propias palabras de Murguía, perfecta semellanza entre os galegos de hoxe e de sempre e os celtas da Europa antiga e moderna. Velaí o mito palinxenésico que se desenvolve sobre que logo se insistirá desa idade de ouro, da caída no medulio, do renacer suevo, da dominación da monarquía dos reis católicos, etc., etc., en diante. Pero en todo elo, neste percorrido, vai ficando deseñada unha doble estructura, un Estado español que é o mundo do artificio
mentras o mundo da natureza, como antes decíamos, é o mundo da nación e de Galicia. E todo elo acompañado, claro é, dun desplegue retórico, o estilo do seu ben querido Thierry, onde a historia se entende unha vontade de estilo, dunha estética romántica, cun pazos especial, porque é un labor político de fundación o que se quere transmitir, que se traduce, digo, en vontade política de nación, vontade de estilo que esconde unha vontade de nación. Velaí as conclusións. As actuais aspiracións do pobo galego, se nos di, por recobrar a súa anterior existencia, son non soamente plausibles, senón lexítimas, pois teñen a súa raíz nos tempos e sucesos do pasado. A esta primeira función corresponde unha segunda, fundamental na construción da nación, porque de eso se trata. Quen somos nós, quen son eles, que é o propio e que é o alleo. E dai unha cadena binaria de oposicións que se vai construindo e na que non podo entrar a detallar, pero na que vemos opoñerse constantemente europeo e africano, superior e inferior, progreso e decadencia, campiña feraz e deserto estéril, dureza e molicie, traballo e lecer, modernidade e pasado. Norte, sur. E a etnia de exclusión, a España, na súa terminoloxía semítica, outras veces árabe, unha oscilación semántica constante, pero considerada evidentemente non soamente distinta, senón os efectos fundadores do mito inferior. E dai ese deslizamento cara as teses do racismo, a lectura entusiasta de Gobineau e a suscripción da tese racista de que hai unha correspondencia entre a forma cultural e a forma somática. Etnia, por un lado, de exclusión, esa España castellanocéntrica, ca que non temos nada en común. A nosa profundidade nos di que ten que ver coa superficialidade do sur. A liberdade a que aspiramos co autoritarismo do Estado español. Senón que, además, ten un segundo cometido, que é definir a etnia de afinidade. Non só de exclusión, senón de afinidade. E velaí, pois, ese tropo analóxico Irlanda-Galicia que funciona cunha eficacia metonímica de totalidade de construir esa visión en derredor deses dous riscos, céltica e miserenta, é o que se comparte no retrato de Galicia e no retrato de Irlanda, na que políticamente se exclúe a dimensión religiosa e católica que é fundamental no conflicto irlandés, pero que, como en España non funciona, se orilla, se marxina na construcción desa etnia política de afinidade. A Irlanda de España. Miseria, ruralismo, dominación, pero non catolicismo. Daí tanto insistir, porque o fundamentar a un concepto de etnia, de afinidade da nación irlandesa se está fundamentando especularmente a identidade de Galicia. Non os brigantíns non foron fenicios, senón da poderosa raza de Gael, como cantaron os bardos. O seu nome corresponde a unha tribo céltica cuxa afortunada descendencia se atopa en Francia e en Galicia, de donde pasaron a Inglaterra. Este irmandamento na súa palabra céltico, Galicia e Irlanda, que tamén bebe nas fontes previas, en Galicia debería guiar, Francia de Renan, que se cita constantemente, así que todo configuran ese dualismo de exclusión e de afinidade do mundo e segundo aspecto da diferencia. En tercer lugar, isto se traduce en algo que se dá por sentado, que a creación dunha comunidade por riba das diferencias, das divisións externas dos galegos, diferencias políticas, dos partidos,
da época, diferencias sociais, campo, cidade, do localismo político que en aquel momento tiña, gracias, unha dimensión de extraordinario relevo. Non hai máis que ver o fracaso da Xunta de Defensa en 1893, porque non era defensa de Galicia, senón que era defensa da Coruña, das institucións militares na Coruña, localismo, diferencia de clase, falan uns como Murguía para unha suposta burguesía urbana, Brañas para pequeno fidalguía xa desaparecida, e teñen que escoitar como Pereira, o republicano, lles di, aquí no convite de homenaxe a Brañas, compre pensar, se non queremos ser un partido de catedráticos e oradores, de poetas e xornalistas, compre pensar no campesiñado. Esta é a nosa tarefa, a redención do campesiñado. É precisamente esta vontade de unidade a que se ve truncada unha outra vez na movilización política, como logo se verá. Patria Gallega, 1891, rompen, de xeito xa definitivo, Brañas, Tarrío, Cabeza de León, o sector católico tradicionalista, co sector liberal. Murguía insiste, un titular, donde estábamos, estamos, que temos logrado interpretar con fidelidade os desexos e os pensamentos de todo o pobo galego. Pero non hai unidade. É unha comunidade que se construe desde as múltiples fracturas internas e a fragmentación localista, social, política, mesmo divisións políticas e provinciais e as redes clientelares que proliferan na Galicia da época e que dá o traste primeiro ca Asociación Regionalista, posteriormente con dúas ligas regionalistas que van cada unha de Santiago, en Coruña, pola súa banda, e mesmo en 1895 o fracaso da Unión Galega. Isto, en cuarto lugar, desemboca, xa que estamos nunha función performativa do mito nacional, na movilización política, na acción colectiva. Hai unha idade de ouro e este presentarse o galeguismo da época como regionalismo político, como recuperación do pasado glorioso, é un facilitador da acción. A tese non pode ser máis clara, pois que somos un pobo distinto, debemos serlo, textualmente. Esa actualización e esa movilización política que se desenvolve, e o mito céltico contribúe precisamente a crear esa comunidade, ese pasado, ese espazo, ese, diría o idealismo alemán, ese punto no espacio que é punto no tempo, o propio tempo, é espazo xeográfico e nacional o que se edifica, é mesmo simbólico, e dai Breogán, o himno galego da cova céltica. A todo ben los acompaña non soamente un intento constante de creación de organizacións e liderados sempre en competencia, como veremos agora mesmo, senón tamén un réxime emocional específico que se postula. O mito céltico favorece precisamente esa recuperación e, polo tanto, decíamos antes, futuro, destino, e isto non é somente argumento, senón que é réxime emocional. Aquí está presente o orgullo de sermos galego, a esperanza nese futuro, e mesmo o entusiasmo, palabra que se reitera constantemente. Réxime emocional específico que contribúe á movilización, efecto fundamental do mito. En quinto lugar, e imos xa cara ao final da breve intervención, esta perspectiva se fai ademais nun sentido moi concreto. Futuro, decíamos, modernización. Hai dous elementos fundamentais do mito céltico. É unha perspectiva diferenciada netamente de outras en competencia, non xa no Estado español, como se adoita dicir, sino dentro de Galicia. Europeísmo, en primeiro lugar. Os celtas franceses nos deron o seu pasado un acusado carácter europeo, e se engade por parte de Murguía a nosa xente como a ningunha outra.
E, en segundo lugar, liberalismo. O noso regionalismo está vencellado estreitamente, insiste, aos principios liberais e neles informa. Queremos recuperar, sí, a nosa rexión, pero dentro das libertades modernas. Esta visión modernizante, liberal, europea, que bota de menos, por certo, a era moderna, unha cidade máis populosa, centros fabriles e o oposto diametralmente a tendencia católico-tradicionalista de Alfredo Brañas e a súa prédica, segundo o propio Murguía, de volta ao sistema feudal. Si comparamos, e non podo facelo en detalle, a cadena de oposicións e dese xogo binario da que antes falábamos de Murguía, aquí nos atopamos xustamente o contrario. Feliz Arcadia no campo frente á corrupción das cidades, orde frente a conflicto, fe frente a ateísmo na modernidade, corporatismo frente á loita de clases, pequena produción campesiña frente á grande industria, monarquía tradicional frente a Estado liberal representativo, libertade cristián frente a pluralismo de partidos, círculos católicos frente a sindicatos, e así sucesivamente. Tradición frente a dereito, familia cristiana frente a individuo. Hai, polo tanto, unha tensión radical entre o sesgo modernizador, europeísta e liberal que permite non soamente europeizar, como decimos, o discurso, sino conectar ao liberalismo político regional co regionalismo republicano federal de Pereira, Lamas Carvajal e moitos outros que daquela desenvolvían e militaban simultaneamente na organización galeguista e no Partido Republicano Federal. Finalmente, en sexto lugar, isto tradúcese en fundamentación do autogoberno, posto que somos distintos, e antes decíamos, o mundo natural e o mundo da nación, o mundo artificial e o do Estado, hai ademais unha diferencia étnica crucial. Unha nación oprimida, Galicia, por un Estado español, na que, digamos así, impoñen a súa hexemonía as nacións semíticas inferiores como Castela. Frente a ese norte, Cataluña, Euskadi, Galicia. De aí a fundamentación do autogoberno. A autonomía política non se dá o paso cara a postulación do federalismo, malia dispor xa do texto do proxecto de Constitución para o futuro Estado galego de 1887, no que traballara Pereira, se discutira no 84 en Coruña, aprobouse finalmente en Lugo, pero si unha autonomía política entendida ambiciosamente como poder legislativo propio e capacidade rigorosa de autogoberno. Escocia, se nos di, País de Gales non tardarán en gozar dunha perfecta autonomía, tan perfecta que virá a ser como verdadeiros estados. Non é autonomía entendida, polo tanto, como descentralización administrativa, senón como goberno político, legislativo, dotado de amplas competencias. En fin, como vemos, é unha elaboración moi requintada, plural, que se verque en diversos dominios de grande eficacia, pero producto das derrotas políticas, do peso dos partidos da restauración, das contradicións e a división interna constante, unha elaboración tan requintada, naquela altura, non callou. Foi un mito fundador da nación, orfo por cabo de destinatario. Como diría o poeta, a sazón, curros, boubas que ceiba o vento, catro soñadores tolos. Mais nada e moitísimas grazas.